Buenas noches, bienvenidos a una nueva edición de La Bitácora, un programa de Popular Televisión Galicia. Hoy es viernes 24 de febrero de 2012. Hoy no vamos a hacer un monográfico como venimos haciendo todos los viernes. Hoy vamos a ocupar nuestro espacio con una entrevista. Una entrevista a una persona muy interesante. Es un hombre, es ourensano, practica además la ourensanía, una gracia que él nos va a explicar ahora. Es médico, aunque nunca ejerció la medicina, siempre estuvo dedicado a la gestión sanitaria. Desde el año 1997 está en política, es diputado autonómico y vuelve a ser noticia porque acaba de ser designado vicepresidente del Parlamento de Galicia. Él es Miguel Santalices Vieira. ¿Qué tal, don Miguel? Buenas noches. Hola, buenas noches. Y bienvenido. Encantado de estar aquí una vez más. Bien, pues efectivamente tenemos que dar a conocer a los ciudadanos, sobre todo para las generaciones más jóvenes, un poco de su vida, de su trayectoria, a propósito de su nombramiento, que vuelve a estar, digamos, más en el candelero, aunque nunca dejó de estarlo. Empezamos un poco por el principio. Es usted efectivamente médico y dirigió tres hospitales, entre ellos, y esto me lo contaba hace como unos 6 años en una entrevista que le hacía, el Hospital de Toén, psiquiátrico de Ourense. Sí, llega usted ahí con 28, 29 años y se enfrenta a ese mundo sórdido de la psiquiatría que era antes, esos manicomios, que precisamente fue en una etapa en la que usted participó en ese cambio, ¿verdad? Sí, eu chego efectivamente moi novo, como ti ben comentas, no ano 85, ao Hospital Psiquiátrico, daquelas chamabas Hospital Psiquiátrico de Toén, agora Hospital Psiquiátrico Dr. Cabaleiro Goás, en memoria do ilustre psiquiatra ourensano, e chego nun momento difícil, porque é o único hospital que está transferido a Xunta de Galicia, en unha etapa de convulsión interna no hospital, non? Entonces, claro, ao principio teño que confesar que fun recibido con un certo recelo, porque unha persoa que ven a dirixir un hospital que ven de afora, eu iba como funcionario dende a Xunta de Galicia, eso era sempre observado con recelo, porque estaban acostumbrados a que o director do hospital fora un home que pertenecera á plantilla do hospital. E aquilo foi, recollido con esa inquietude. Non tuve un comenzo bo, porque era difícil manexar aquelas reunións onde estábamos falando de temas tan importantes como hacia onde íbamos co hospital, que había que facer co hospital. Todo o mundo me aventuraba que eu ali botaría como moito 6-7 meses, botei ali hasta que foron as transferencias do Insalud, o sea que botei desde o ano 85 hasta o ano 91. Levo con moito orgullo poder decir que foi o hospital onde aprendín, o hospital que máis me impactou, o hospital que me enseñou a crueldade da enfermedade mental. Los locos de antes e los manicomios de antes. Los locos de antes. E depois levo, quedeime moi satisfeito que coa miña despedida, cando lle comuniquei a todos que me nombraban director do Hospital de Vigo, causou moita tristeza no hospital naquele momento, porque o persoal estaba, teño que dicirlo, satisfeito co que habíamos feito. Apareceu unha pintada no hospital, non sei que na puxo, aquela pintada, a verdade, que non sei que na pudo redactar, que puña adiós Miguel, Miguel só hai un. E aquilo gustoume moito, porque a verdade é que dediquei un esforzo importante á xestión do hospital nun mundo certamente complexo, non? Teño que dicir que aí tuve unha colaboración de todo o persoal. Creou unha asociación, non? Creou unha asociación para os familiares. Sí, impulsamos unha asociación para os familiares de enfermos mentales, demos unha volta grande a todo o que era. Tuve unha colaboración de todo, tanto de psiquiatras como de todo o persoal, que é fundamental no contexto da atención sanitaria
na saúde mental, me sento moi ledo desa etapa que pasei no Hospital Psiquiátrico de Toén, que foi unha escola da vida para saber o que é a dureza de algunhas cousas, e a min particularmente me serviu como afrontar etapas de xestión que despois me foron moi interesantes para o meu futuro profesional. Sí, porque me contaba usted en aquella entrevista de hace años que antes los locos, los que se llamaban locos, los enfermos mentales, pasaban la Nochebuena solos, comían solos, y muchos familiares ni siquiera acudían, por eso eso le ayudó a crecer. Y en el Hospital Xeral de Vigo, ¿qué recuerdos tiene? Del Hospital Xeral de Vigo, yo fui o primeiro xerente que nombraron coa transferencia. A mí me nombran o día 2 de xaneiro do ano 1991. Unha cousa, bueno, realmente deixei Toén e o día seguinte empecé no Hospital Xeral de Vigo, porque chegaron as transferencias. Un cambio drástico. Paso de un hospital monográfico, de un hospital donde a xestión tiña que se basear fundamentalmente na mellor atención aos pacientes, inculcarlle ás familias que tiñan que atender tamén os seus enfermos que tiñan no hospital, a unha xestión moito máis ríxida, moito máis de control presupuestario, moito máis de produción hospitalaria, nun momento tamén de certa dificultade, porque o que tiñamos era unhas transferencias recén feitas nos que había fundamentalmente unha falla de información. A nós nos transfiren os servicios sanitarios, pero non nos transfiren a información. Eu chego ao hospital e o primeiro que pregunto é como temos os presupuestos. E xa me dan unha moi mala noticia, me dicen os presupuestos os temos absolutamente desfasados, neste momento cunha deuda de 600 millóns de pesetas, claro, daquelas 600 millóns de pesetas. No medio, un plan director que se había iniciado, pero prácticamente nin iniciado. E claro, a mí me tocou a etapa de facer todo un plan director nun hospital que a remodelalo íntegramente, nun hospital de 20 plantas, que requiriu movimientos de servicios e demais, pero que tamén tuve a colaboración de todo o persoal, e foi curioso, sendo Vigo unha cidade difícil e complexa, e o hospital tamén era un hospital duro por a súa tradición, e pois tuve unha etapa realmente fructífera, fixemos o plan director, conquerimos moitas cousas para o hospital, fixemos unha moi boa promoción interna da xente, contamos cos profesionais, pasamos a moita xente, a xefes de sección, a xefes de servicio, e iso deu un impulso importante ao hospital. O que era un hospital moi conflictivo, teño que dicir que durante a miña etapa foi un hospital tranquilo, no que se pudo traballar a gusto, no que fixemos as obras, nese sentido, pois eu lle agradeco tamén moito aos profesionais que me hubieran botado unha mau neste sentido, porque era difícil. E de allí regresa a Ourense? Sí. A hacerse cargo, a dirigir el hospital. Sí, con outra misión tamén complexa, que era integrar o Hospital Provincial no Servicio Galego de Saúde. Estaban todas as movidas, usted, Sí, pois sí, ahora que, co paso do tempo, porque xa levo, empecé a traballar no ano 80, vexo que estuve en todas as movidas, porque neste caso no Hospital de Ourense tratábase de integrar o hospital na xestión do Servicio Galego de Saúde. Era un hospital que pertenecía á Diputación Provincial, e había que integralo na cultura e na xestión do Servicio Galego de Saúde. E aí tamén, por iso eu apelo moito, a clave está na xestión sanitaria, pero baseada no sentido común. Hai que apoiarse nos profesionais, hai que comunicarlle todo, hai que ter as portas abertas, tes que rodearte dun equipo fiel e, sobre todo, non tes que engañar a xente. E iso foi o que fixemos. Ali, fundamentalmente, baseábase en homologar o persoal, o que é a xestión do Servicio Galego de Saúde, e abrir o hospital a un sector máis amplio. Non podíamos seguir cun sector de población de 30.000 habitantes cando outro hospital, o que tiñamos enfrente, estaba absolutamente colapsado. E o que fixemos foi ganar un sector de población de 100.000 habitantes, co cual eso era moi importante, crear novas unidades, creamos a oncoloxía, baixamos a psiquiatría de agudos para baixo, dotamos o hospital tecnológicamente, é un hospital que eu collín con 600 personas cando me marchei, porque entrei en política, quedou un hospital con 1.100 traballadores, pero cunha asistencia a un sector de población realmente ben integrado e ben atendido. Tuve moita suerte coa xente que traballei, todos me brindaron o seu apoio, e con todos teño unha magnífica relación e de todos eles guardo un profundo recordo. A verdad
e a hora que me faz esta entrevista, que eu che agradeco moito, é tamén unha ocasión que teño de poderlle pedir perdón se a algunha persoa lle puden facer daño en tanta etapa de xestión. Desde logo non estaba no meu ánimo, pero é o momento de pedirlle perdón. Solo perseguía un fin fundamental, era a mellora da xestión e a mellora da atención dos pacientes, que son os que máis o necesitan. Don Miguel, decía Fernando Rey que siempre que le hacían una entrevista le preguntaban por Buñuel. Y yo tengo que preguntarle a usted por Baltar. Usted conoce, bueno, conocía a Baltar, pero lo encuentra hacia el año 96 en un ascensor. Sí. Le propone, porque no entra en política, y del piso 9 abajo dice, pues quedamos en eso. Y un tiempo después lo llamó para formar parte de las listas al Parlamento de Galicia. Pois é certo, é unha anécdota. Eu a Baltar facía tempo que o conocía. Xo conocía da etapa de centristas de Galicia, bueno, de algunhas tertulias as que iba con meu pai, algunhas comidas que iba con el. Cando eu chego, cando eu me marcho de Vigo, a primeira chamada que recibo é a chamada de Baltar. Me dice, benvido outra vez a Ourense. Aquí vamos a estar todos contigo. Esta foi a frase que me dixo. Se puxo a miña, bueno, o que eu necesitase. O día seguinte fun a cumplimentar a Diputación. Bueno, empecé a xestionar o hospital, tuve toda a colaboración de Baltar. Bueno, falaba moito con el por temas do hospital, e un bon día coincidimos nun ascensor de un piso 9º hasta abaixo, é cando falamos de política. El me dice, bueno, que eu sou unha persoa que en Ourense é conocida, que a xestión do hospital iba ben e tal, e que ao mellor era bo que eu entrara en política. E eu dixo, bueno, pero eso non sei, bueno, feito, xa sabes como era Baltar, feito. Isto, bueno, as eleccións ainda iban a tardar en ser ano e medio ou por aí, bueno, eu dixo, bueno, isto foi unha cousa de Baltar que depois esquecerase, non, non, que va. Días antes de confección das listas chamoume e me dixo, bueno, vas nas listas, pero colleume así un pouco desprevenido, e ao final, incluso, nun momento determinado me dixo, posiblemente vou a ter que levarte de número 1. Eu dixo, non, eso sí que xa non, de número 1 non, porque eu do único que sei é un pouco de sanidade, non me atrevo a uns debates onde habrá que falar de economía, habrá que falar de desempleo, non estou preparado para eso, lle dixen. E entón, bueno, ao final fun na lista, era para unha legislatura, e xa ves, ¿Cuántas llevamos? Pois, ao acabar esta legislatura, cumplo 16 anos no Parlamento. Neste momento levo 15 anos no Parlamento. É a miña cuarta legislatura, pero, bueno, ven a decir que Baltar é un home que ten unha cabeza moi ben amueblada, que garda todo, que é un home que, se ten un obxectivo hasta que o conquire, non para. Eu pensei que aquilo era unha cousa que se dixo de pasada, pero que va, tiña a idea moi clara. Eu, desde logo, bueno, isto xa sería outra historia, pero o que teño que falar de Baltar será sempre positivo, sempre terei un recordo para él, desde logo. A mí me fai moita gracia isto de que nos cataloguen de baltaristas ou de tal. Bueno, é unha cousa que eu, desde logo, si ser baltarista é defender un home que peleou como el por a ourensanía, si ser baltarista é defender un home que defendeu as causas sociales máis desfavorecidas, si ser baltarista é un home que che inculca uns sentimientos de como se debe de traballar en política, señores, eu claramente son baltarista. E non o vou ocultar, desde logo. E non vou a renegar dese sentimiento que el me inculcou, que é o sentimiento da ourensanía, por supuesto. Ahora hablaremos de esto. Y Baltar, que tiene lo mejor que puede tener un ser humano, y es que es una bellísima persona, una muy buena persona. Una bella persona. Con los que son de su cuerda y con los que son de la cuerda contraria. Exactamente. E, ademais, un home, porque isto tamén é bo que se destaque, non? Que leva, botou 40 moitos anos en política, casi 44 anos en política. Un home que, como el dixo, sendo un filón de noticias que foi sempre, seguro que lle buscaron cosquillas para toparlle algo. Nunca lle toparon nada. Un home extremadamente honrado, porque de Baltar
se poden dicir moitas cousas, pero a nadie se lle ocurriu facer unha mínima crítica de Baltar no sentido de meter un guante ou de meter tal. Baltar é un home que nese sentido demostrou unha honradez a prova de bomba. Eu contei ademais en moitos mítines que eu recibía sendo director do hospital, e é certo, moitísimas chamadas de Baltar. A maioría delas era preocupándose por xente que estaba ingresada no hospital, que tal estaban, se estaban ben atendidos. Bueno, iso é o caciquismo que se entende de Baltar. Oiga, por mí, iso é un caciquismo de logo absolutamente sano. Que unha persoa chame interesándose como está outra persoa, me parece que eso lle dignifica moito. E sempre, e ademais o digo, sempre por persoas de estatus social baixo, que tamén o quero recalcar. Eso lle dignifica moito. Un home irrepetible, desde logo. Bien, irrepetible, y que aquí lo tenemos. Sí, irrepetible na política. Ahora estará disfrutando dun descanso ben merecido de su familia, su mujer, sus nietos, etc. Don Miguel, en el Parlamento de Galicia, bueno, pues siempre estuvo de alguna manera relacionado con la sanidad, bien en la Comisión de Sanidad, como presidente de la Comisión de Sanidad, como portavoz. Sí, sempre. Tuve a sorte de, cando entrei, xa me escribiron a Comisión de Sanidade, empecé sendo vicepresidente, despois presidente, fun 3 veces presidente e agora tamén fun portavoz e agora vicepresidente do Parlamento. Sempre temas sanitarios. Bueno, é lóxico, non, que eu me polarizase nos temas sanitarios, dada a miña trayectoria de onde viña e o que podía aportar, pois é lóxico que estuvera incluído nesa comisión. Me sinto moi orgulloso tamén da etapa do Parlamento, porque logramos colaborar e facer moitas leyes, logramos impulsar proxectos interesantes que beneficiaban os ciudadanos. Yo unha etapa onde fundamentalmente o que fixemos foi tratar de impulsar medidas para preservar que o noso sistema sanitario, que, como ben sabes, eu sigo insistindo que é un dos mellores do mundo, non desfallezca. Ahora estamos en momentos de certa dificultade, pero seguimos apostando para que isto non suceda. E dentro do Parlamento podemos facer moitas cousas, apoiando, por suposto, tamén o que está facendo o Goberno da Xunta, que neste caso ten un presidente ao frente do Goberno que conoce moi ben o tema sanitario. Isto é unha ventaxa para nós, para blindar o tema dos servicios sanitarios, dos servicios sociais. Don Miguel, si yo fuera en este momento telespectadora, me estaría preguntando cómo es posible que una persona en el Parlamento, con todo este currículum, con toda esta experiencia en la gestión sanitaria, pues nunca ha sido consellero ni así. Entonces yo le hago la pregunta, no yo como periodista sentada aquí, sino la pregunta que se harían muchos telespectadores. Pois por unha sencilla razón, porque penso que os que escolleron esta fecha son mellores que a min. E entonces un goberno está obligado, e un presidente dun goberno está obligado a escoller os mellores para cada caso. En este caso creo que se escolleu os máis adecuados. Se repasamos a trayectoria dos conselleiros de Sanidade que hubo en Galicia, son todos de un altísimo perfil. Por lo tanto, eu, nese sentido, penso que é moi difícil escoller e creo que se escolleron os mellores. E todos aportaron algo positivo a Galicia. Eu, neste senso, me sento xa moi gratificado coas miñas responsabilidades no Parlamento. Creo que é unha difícil tarea escoller un conselleiro, pero eu tamén son dos primeiros en decir que se acertou nos conselleiros que se escolleu para gobernar en Galicia. Nese sentido, fomos pioneiros. Le honra mucho esta humildad y bueno, me ha dado desde luego un titular excelente. Es la verdad. Los que se escolleron fueron mellores, son mellores que a min, sí. Y ahora como vicepresidente, ¿cómo recibe usted este encargo, digamos, esta encomienda? Pois mira, con moita ilusión e con moita responsabilidade.
con moita ilusión porque é un posto dende o que podes facer moitas cousas, non só de representación do Parlamento, senón de laboura de axuda á presidencia, na moderación dos debates, e tes un traballo por diante que facer. E eso a min me apasiona. Me apasiona tamén que poida compatibilizar ese traballo coa miña portavocía de Sanidade, porque non me quero desentender da sanidade. Entón, nese sentido, afronto con moita ilusión. E con moita responsabilidade, porque eu sucedo a unha persoa, que é José Manuel Baltar, que é o presidente da Diputación e presidente do Partido en Ourense, que por determinadas circunstancias fixo unha laboura moi importante na vicepresidencia. Moderou moitos debates, e teño que dicir que isto, cando el se marchou, se despediu, era un comentario unánime de todos os diputados do Parlamento. A gran laboura que había feito Xosé Manuel Baltar. Isto, claro, che inculca unha responsabilidade añadida, que che deixan, o que se dice sempre, un listón aí co que tes que medirte, pero neste caso é un asunto que ven respaldado polo Bloque, respaldado polo PSOE e respaldado polo PP, co cual é unha cuestión de certa envergadura. E os debates no Parlamento non son fáciles agora, porque é un Parlamento onde hai un certo nivel de crispación, é un Parlamento quizá moi rexuvenecido, e é un Parlamento onde é frecuente, cousa que a mí non me gusta, porque podemos ter unha pequena discusión tal, porque iso é normal, depois de votar tantas horas, pero non esa algarabía permanente. E estamos en fases onde hai veces que a crispación chega a extremos onde colocan a presidenta en situacións complexas, e eu entendo que ela, como presidenta, teña que ter certa tranquilidade, porque costa moito expulsar a un diputado da Cámara ou expulsalo dunha comisión, pero é que hai veces que a situación resulta difícil. Entonces, neste sentido, sei que teño aí unha responsabilidade añadida nos tempos que me toque moderar o debate, pero espero non poder defraudalo. Por encima de todo, e apelo agora aquí, pido a colaboración de todos os diputados para que isto se poida facer da mellor maneira. Se dice que los políticos son, digamos, el reflejo de la sociedad. Una sociedad crispada da políticos crispados, podríamos decir. En el Parlamento neste momento hai unha certa crispación, hai unha certa crispación que confronta, e aquí teño que facer un pouco de política, confronta e chocan dúas forzas políticas, PSOE e BNG, con outra forza que non estamos acostumbrados á crispación. Nós non somos tanto de algarabía, de manifestación, de política de bronca, nós non somos tanto deso. E eu estou vendo que isto está creando situacións que, claro, que a nivel da ciudadanía hai veces que incluso os do teu propio partido che dicen: estades aí sentados, vendo como a veces hasta vos insultan ou hasta dicen determinadas cousas, que dades a sensación de que parecede que sodes parvos. Entón, eu tampouco quero que isto se transmita, non queremos un Parlamento crispado, pero chega un momento en que, claro, que é difícil controlar a situación, sobre todo cando se recurren a xestos, a insultos personais e demais. Eu creo que deberíamos de sosegarnos, porque xa os políticos están o suficientemente devaluados, o suficientemente criticados a nivel da sociedade como para que a primeira institución dun país como é o Parlamento se vexa reflexado que o que hai é unha bronca diaria, un insulto diario. Eu creo que eso non lle facemos ningún favor. Pode haber debate duro, e de feito son un político que me caracterizo por un debate duro, cando teño que, tanto cando estaba na oposición como ahora, pero eso non vai en contra de facer un debate educado, sin insultar a nadie. E iso é o que eu abogo para que se poida facer no Parlamento. Esperemos conquerilo. Nós non nos estamos aproveitando, o PP, digo, desta situación de debilidade política que están tendo as outras forzas. Eu estou casi completamente seguro que se nós estuveramos na situación que están eles, a nós nos demonizan, a nós tratan de fundirnos e se aproveitarían de nós. Neste sentido, nós estamos lle dando unha imaxe de ser moito máis generosos e de ser moito máis consecuentes coa nosa forma de ser, non? Lo sé y se ve. Don Miguel,
¿Qué es la ourensanía? Un sentimiento. A ourensanía Defínamelo. É un sentimiento. A ourensanía é ter sempre na cabeza que hai unha provincia que tuvo os seus problemas, que é unha provincia que en algún momento determinado foi considerada como unha das máis atrasadas de España, pero que é unha provincia que deu e moito ao Estado español e a Galicia. Nós somos unha provincia cargada coa emigración. Emigrou moita xente nosa fora. Nós temos hoxe moitos emigrantes, por exemplo, do meu pueblo. No meu pueblo pode haber agora en torno a unhas 1000 persoas e ao mellor hai 1500 fora. Entonces, todo eso, aparte de sendo unha provincia como éramos, con un certo nivel de pobreza e un certo... foi quen de dar grandes personalidades ao mundo da cultura e ao mundo cultura, literatura, pintura en general. E iso nos impregnou dun sentimiento especial, e é que por encima de todo temos que sentirnos orgullosos de onde somos. E nós somos de Ourense. E non temos que ter vergonza de dicir de onde somos. E temos que ser quen de que cada vez que falemos poñamos Ourense por riba de todo. Eu cada vez que nos dice, é que ten usted acento ourensano. E digo eu, es que me encanta ter acento ourensano. Encántame ter acento ourensano. E encántame pensar en Ourense e facer cousas por Ourense. Eso é un sentimento. Entonces, nós, isto, xa digo, é unha palabra, o sentimento de ourensanía, en realidade, quen primeiro acuña é un poeta ourensán, do Irixo, que é Luis González Tosar. É o primeiro que acuña o sentimento de ourensanía, un sentimento que despois se estende, se traslada, e ademais ora celebramos o 11 de novembro, cando celebramos o San Martiño, celebramos a festa da ourensanía, e se inculcache un sentimento. Entón, a ourensanía é por encima de todo, pese ao que nos dicen, pese ao que en algún momento nos poidan despreciar, pese a que nos digan que temos un acento tal, pese a tal, temos un sentimiento, e a que somos ourensanos e vamos a defender a muerte. Eso é ourensanía. Algo habrá heredado usted de su tío Faustino Santalices, ¿no? Por supuesto. Unha figura importante. Unha figura importante. Ahora se lle reconocen moitos méritos, e a verdade é que o tuvo, porque eso de recopilar todo o que foi as cantigas, todo o que é o noso folclore popular, pois é un mérito. Aparte de ser un home polifacético, ele era músico por afición. Realmente o que era, ele era secretario de Goberno Civil, foi accidentalmente gobernador en moitas provincias. O seu hobby era a música, a gaita, e recoller todo o que tiña que ver co folclore. Eu leveime unha certa tristeza, eu tiño que decir, porque, bueno, esta é unha entrevista que me está gustando moito e me sinto moi cómodo, leveime certa tristeza cando unha das cancións máis bonitas que ten, que é o romance de Don Gaiferos, que é a historia do Duque da Aquitania, que describe como chega desde Roncesvalles hasta Santiago de Compostela, e se morre dando un abrazo ao apóstol. Ningunha canción describe, ningún romance describe como eso o que é o sentimento do Camiño de Santiago. E eu tiña a ilusión de que esa pudera ser aquela canción oficial ou do Xacobeo. Nunca foi, nunca foi. Por mala suerte, pois foi, por exemplo, o Pelegrín. Non sei se te acordas, un foi o Pelegrín e outro foi tal. Eu leveime un certo disgusto con aquilo, inta que teño que reconocer que agora sí se está reconocendo a figura de Faustino Santalices, e así están facendo moitas exposicións, está unha pendiente tamén na Cidade da Cultura, e se valora porque é un home de reconocido prestigio internacional neste momento. Don Miguel, hai unha figura ourensana fallecida hace poco, pero bueno, inmortal, porque además inmortal queda aí su obra, que es Xaime Quesada, que fue gran amigo suyo y, bueno, pues de alguna manera usted era tan fan, digamos, que incluso le decían que era su marchante, ¿no?
Fue comisario de alguna exposición, de Jaime Quesada. Xaime Quesada é a miña debilidade. Que significa para Ourense, Xaime Quesada? Todo. Xaime Quesada foi un ourensano universal que tuvo claro dúas cousas, que esa xenialidade que ele tiña como pintor non podía quedarse só en Ourense e había que abrila. E abriu na España, e abriu na Europa, e abriu no mundo. É un home nese sentido que fixo unha auténtica ourensanía, pero por todo o mundo. Eu conocín a Xaime moi novo, conocín a través de meu pai, fun facendo amistad con ele, pero cando realmente eu profundizo na amistad con Xaime, cando eu volto a Ourense no ano 93, cando eu aí profundizo máis. Eses últimos 20 anos son realmente os máis intensos que eu teño con Xaime, cando facemos cousas, eu lle pido que me ten que facer algo no hospital, e a extremada xenerosidade de Xaime consiste en que me regala 2 magníficos murales para o hospital que hoxe teñen un valor incalculable. Xaime era un home generoso, un home espectacular, que fixo moitísimo por Ourense, para min o mellor pintor que deu Galicia, non teño ningún rubor en decirlo. Hoxe, ademais, era un home valiente, porque valiente significa que eu fora comisario das exposicións máis importantes que el fixo, sin ser eu non entendo de arte, non entendo, pero, ele apostaba por min porque dicía que conocendo o mundo da administración e o mundo da xestión, o que facía falta para organizar unha exposición era xestionala ben. Il dirigía todo na sombra, pero, eu lle movía os fíos que il decía e fixemos grandes exposicións. E era valiente porque apostar por unha persoa así para ser comisario dunha exposición en Bruselas, en Estrasburgo ou tal, é un home que lle botoulle moito valor. Leveime un gran disgusto cando morreu, admiroume a dignidade con que morreu, porque en todo momento, pese a que nunca quixo comentar, sabía o que tiña, sabía que eso se iba. Eu funo a ver prácticamente todos os días, os últimos 7 meses antes de morrer. Nunca un comentario desagradable, nunca unha mala palabra. Nos enseñou a todos que realmente nos momentos máis difíciles era quen de saber estar. Eu conto moito unha anécdota dil, que nun momento en que España convulsionaba o 23F, tú xa sabes por o que, moitos dos intelectuales ourensáns que presumían dunha certa progresía de izquierda eran os primeiros que se acercaron á nosa zona de Mande, en concreto ali cerca de meu pai e tal, para poder escapar a Portugal. A Xaime Quesada se lle chamou para ver o que facía e Xaime deu unha resposta contundente. Non é momento de irse, é momento de quedarse. Eso dignifica o que era Xaime Quesada, a quen, por certo, agora se lle vai facer unha exposición na Casa da Parra que se inaugurará aí a mediados de marzo. Xaime era un home moi valiente, un home xeneroso, eu lle estou moi agradecido, sentí moito a súa morte, penso nil moitísimo, e me acordo moito dil, e, desde logo, lle agradeco todos os momentos vos que me deu, e as complicacións que agora tamén me deixou, porque empeñouse en que eu fora director da Fundación. Sí, como va a Fundación? Vai ben, a Fundación vai ben, estamos facendo as exposicións, o Concello de Ourense xa nos donou un terreo para poder construir ali o que será a futura sede, e o que temos é que movernos para tratar de conquerir unha financiación que se poida construir e recapitular e ordenar ben todo o gran patrimonio, todo o gran legado cultural que Xaime nos deixou, porque eso teñen que conocer todas as generacións. Jaime é un home que ten que chegar a todas as generacións. É un ourensano universal, fillo predilecto da provincia, fillo predilecto de Ourense, medalla Castelao de Galicia, un home que deu moito por esta terra e non podemos esquecerlo. Unas palabras para Xaimiño. Xaimiño era la dulzura, un hombre con un porvenir extraordinario, porque tenía ya una maestría que le estaba inculcando, evidentemente, su padre, porque en esa familia son familias de artistas, y su padre dominaba a técnica da pintura, dominaba todo. Unha morte brusca, prematura, injusticias da vida,
que son así, e nos deixou cunha xuventud, no mellor da súa xuventude, non? Un home que xa había, un rapaz que xa había feito as súas exposicións e que iba a despuntar. Nesta exposición que vamos a facer ahora na Casa da Parra, é unha exposición a que eu invito a todo o mundo, sobre todo aos ourensáns, que me gustaría moito que estuveran ali. É unha exposición que fai unha mezcla interesantísima do que é o sentimiento pai-fillo, e está moi ben dirixida e ordenada porque está a nai detrás, que é a presidenta da Fundación, e sabe moi ben como se poden ordenar todos eses sentimientos e como se recolle o mellor da obra, tanto do pai como do fillo. Me hace gracia que ella les llama los Jáimenes. Los Jáimenes, sí, para ella que é normal. Unha muller especial, a presidenta tamén, que tamén quero ter para ela un cariño neste día, non? Unha muller que, bueno, pasou no mal, indudablemente, como non iba a pasar mal, que ora afortunadamente está xa ben de saúde, pero que nos mantén aí enteiros a todos, reivindicando o que é a función da Fundación e a memoria e o futuro desas dúas persoas tan queridas para él, os Xáimenes, como ela lle chama. Sí. Don Miguel, estamos ya prácticamente llegando al fin. ¿Qué le parece nuestro nuevo obispo, don Leonardo Lemos Montanet? Estuve na súa toma de posesión. Gustoume dúas cousas, si teño que ser sincero, gustáronme dúas cousas dir. Unha, que fala galego, me gustou moito, porque eso os ourensanos nos ven, e ademais un home moi cercano. Hubo un detalle, cando eu estaba no Besamanos, ao final no Besamanos, hubo un detalle que me gustou moito, que ele era de Ares, como sabes, é de Ares, había moitos sacerdotes ese día na celebración, pero especialmente se quedou cos dous sacerdotes de Ares, os colleu un a cada lado e lle dixo a todos os fotógrafos: esta é a foto que quiero, son mis curas. Abrazounos e fixeronlle ali unha foto. Iso foi unha cousa que me gustou, a súa cercanía, o que fale galego é que é un home, bueno, nese sentido, próximo a nós. E outra das cousas que me gustou, eu teño que dicir xa nesto quizá un pouco máis serio, é que ven baixo, avísanos co mandato que ven, e o mandato que ven é Omnia e Carita. Sí, Omnia e Carita. Exactamente, e iso, neste momento no que estamos, a caridade é fundamental. Sin caridade e sin sentimiento de axudar aos demais non vamos a ningún lado. Momentos de crisis, momentos de extrema dificultad, entón fai falta unha persoa que teña a capacidade suficiente como para poder aplicar, bueno, o que se recolle na encíclica que é de Benedicto XVI, non? Que é onde se recolle todo isto. Por lo tanto, esas son as dúas cousas que eu destaco deste obispo, que é unha boa noticia para Ourense. Don Miguel, pues hemos llegado al fin. ¿Algo que quiera decir, que yo no lo haya preguntado y que considere que sentime moi a gusto? No debe quedarse? Pois sentime moi a gusto. É das mellores entrevistas, por non decir a mellor que me fixeron, na que me sentín máis cómodo, na que profundizou máis no meu devenir laboral e na miña trayectoria. E, bueno, pois, gracias por elo, chardou especialmente. Gustaríame tamén, pois, neste momento, bueno, pois, ter un recordo para todos os meus familiares, e, bueno, dicirlle que isto de entrar en política, que iba a ser pa corto, bueno, pois xa ven, pero que agradecerlle que o leven coa dignidade coa que están levando, porque sei que estar en política tamén supón un sacrificio. Para eles tamén un recordo. Dígales que les quiere. Ya se lo digo, a diario, é normal. Estupendo. Muy bien. Don Miguel, pues muchísimas gracias por estar aquí, sabe que estamos siempre a su disposición. Muchas gracias por la entrevista. Hasta siempre. Gracias a ustedes por acompañarnos un día más y nos despedimos hasta el lunes, que estaremos nuevamente con ustedes para analizar la actualidad. Que sean felices.